amigos e amigas de Sex Invaders, benvidos de novo a vosa canle máis segura. No vídeo de hoxe traemos vos un consultorio moi especial, porque estamos celebrando o Día do Orgullo. E que mellor que resolver as vosas dúbidas sexuais con orgullo, sen vergoña e moito glitter. Are you ready? Pois adiante vídeo. Si, o uso de protección é fundamental, sen sacar sexa o xénero da túa parella. Tanto en relacións vaginais como orais ou anais, os métodos de barreira son a túa mellor defensa. A prevención tamén é un acto de orgullo. Pois non exactamente. Un resultado negativo indica que non hai infección na mostra analizada, pero hai ITS que tardan en aparecer ou cóllense despois. Por iso, se eres unha persoa sexualmente activa e con risco de ITS, debes facer revisións con frecuencia. Moi boa pregunta. A PrEP é unha pastilla que che protexe do VIH antes da exposición ao virus. E si, tamén está indicada para persoas transgénero. Consulta no teu centro de saúde para unha valoración. Pois claro, aínda que confíes na tua parella, é fundamental coñecer o estado da vosa saúde sexual. O VIH e outras ITS poden non mostrar síntomas, polo que facerse probas é fundamental antes e durante unha relación. A confianza está ben, pero a prevención é unha mostra de coidado mutuo. Ei, tranquilo Invader, non te asustes. Pide unha consulta no teu centro de saúde e evita ter relacións sexuais sen protección. As ITS son máis comuns do que te imaginas e moitas teñen tratamento sinxelo se se detectan a tempo. Pois isto foi todo por isto, amigos e amigas de Sex Invader. Se tedes algunha dúbida ou consulta sobre estes temas, escríbenos un correo ou contacta conosco a través da ligazón que atoparedes na descripción deste vídeo. Se vos gustou o vídeo, dadlle like, suscribideos e activade a campaniña para non perdervos os seguintes vídeos. Vémonos moi pronto, pero non esquezades, amigos e amigas, vive con orgullo e actúa con prevención.